O convento de Santa Clara pertencerá á cidade de Pontevedra. Despois de máis de 3 anos de negociacións, o Concello chegou a un preacordo verbal coa Orde das Clarisas, propietaria do inmoble. Por 3,2 millóns de euros pasará a ser público. Nos 22 anos que levo de goberno municipal, este é un dos anuncios probablemente máis importantes e tamén dos que me sinto máis orgulloso como alcalde, porque traballamos pola cidade, polo ben común, pola conservación do patrimonio e melloramos os equipamentos para os pontevedreses e as pontevedresas. Dende o Concello explican que aínda hai trámites pendentes que poderían demorar a compra varios meses. Así as cousas, a operación está pechada. Temos un preacordo verbal sobre o inmoble. Cando falo do inmoble, falo das edificacións, da zona verde e de todo o muro perimetral. E a cifra que temos acordado verbalmente é de 3,2 millóns de euros. Trátase dun pago único e dunha cuantía, entendemos, axustada ao precio de mercado. O que aínda non está pechado é o futuro de varios bens artísticos que acolle o convento. Son, por exemplo, os retablos ou o órgano, todos eles catalogados por patrimonio. Non está decidido vendelos, aínda que nós, o Concello de Pontevedra, nos gustaría que quedaran para a cidade de Pontevedra. E, estes bens son, a noso entender, algúns deles de difícil traslado. Unha vez consolidada a compra, o Concello fará un estudo en profundidade para analizar os posibles usos do inmoble, algo pro que non desbotan negociar incluso con outras administracións, como a Deputación de Pontevedra. En canto aos 10.000 metros cadrados de horta e xardín, a intención é abrilos á cidadanía. Incorporamos, se contamos os muros, probablemente máis de 13.000 metros cuadrados á cidade, nunha zona que está moi sobredimensionada en edificación, que pode esponxar a cidade, que pode aumentar os espacios libres, que pode aumentar, os equipamentos e que é un patrimonio de todos os pontevedreses. Pontevedra terá a oportunidade de facer unha gran operación urbanística á altura do que pudo ser a mediados do 1800, da man de Sesmeros, cando se incorporou a Alameda e as Palmeiras á trama urbana. Fernández Lores explicou que o muro que rodea o convento de Santa Clara, que foi fundado en 1271, tamén está protexido por patrimonio. Por iso haberá que negociar con este departamento para a apertura de novos accesos á zona verde.